A nosa saúde. Ola, eu chamo-me Lucía. Eu, Alicia, e somos unhas alumnas de sexto B. E hoxe imos exponer un traballo de naturais chamado A nosa saúde. Índice, imos falar sobre estamos sans, enfermidades infecciosas, enfermidades non infecciosas e prevenir e tratar enfermidades. Estamos sans, niveis de organización. Como todos sabedes, a nosa célula é a célula animal, que é de tipo eucariota. Que quere dicir? Quere dicir que ten un núcleo ben definido, rodeado por unha membrana que envolve ao citoplasma onde encontrase os orgánulos. Dentro do núcleo atópase material xenético, ADN, que controla o funcionamento da célula. Tipos de células. Está a célula muscular, a neurona, o eritrocito, o óvulo e o espermatozoide. Varias células agrupanse formando tecidos, e esos tecidos agrupanse en órganos, aparatos do sistema según o organismo. Que ocorre cando enfermamos? Percibimos algúns signos e síntomas que, acudindo ao noso médico, nos dirá de que tipo de enfermidades se trata. Tipos de enfermidades. Infecciosa e non infecciosa. Enfermidades infecciosas. Que son? Estas enfermidades son aquelas que están causadas por patógenos. Patógenos. Os patógenos son a principal causa das enfermidades infecciosas e hai varios tipos. Bacterias. Son microorganismos unicelulares que se poden reproducir por sí mesmos. Virus. Son microorganismos patógenos que non se poden reproducir por sí mesmos, senón que necesitan infectar unha célula para facelo. Outros tipos. Fungos, protozoos, parasitos e prións. Prevención. Estes son algúns consellos para prevenir enfermidades infecciosas. 1. Lávase as mans antes de comer e despois de ir ao baño. 2. Consume alimentos e bebidas en bo estado. 3. Usa chacos nas piscinas e nos vestiarios. 4. Limpa con produtos desinfectantes as zonas da casa que poden causar infeccións. 5. Se teis animais domésticos, mantelos sans e limpos. 6. Desinfecta as feridas. 7. Sigue unha dieta equilibrada. Enfermidades non infecciosas. Que son? Estas enfermidades son aquelas que non están causadas por patógenos, senón por outras cousas moi diversas. Algúns exemplos destas son 1. Funcionamento dos órganos. 2. O cancro. 3. Traumáticas. 4. Mentais. 5. Carenciais. E 6. Endocrinas e metabólicas. Prevención. Estes son algúns consellos para prevenir enfermidades non infecciosas. 1. Manter unha dieta saudable. 2. Dormir o necesario. 3. Facer deporte. 4. Non consumir alcohol, tabaco nin drogas. Prevenir e tratar enfermidades. Para prevenir enfermidades temos que evitar as súas causas. Ademais das medidas xa faladas, podemos dicir que temos que seguir Unha dieta equilibrada, non consumo de sustancias tóxicas, un descanso axeitado, facer exercicio físico e ter unha postura axeitada. tratamento de enfermidades. Curativo. É o que cura